Si onte falábamos da importante vitoria acadada polo Chantada B no derbi ante o Monterroso, non menos importante é a vitoria que trouxeron os cadetes do Barco. Os de Juan viaxaron ata terras de Valdeorras, onde se esperaba o líder, que ademais ia invito na competición, pois para a Chantada viñeron os 3 puntos e o liderato. Na primeira parte acabou a ceros, foi ocasións polas dúas partes, na que o Barco tuvo unha ocasión a pau, pero pouco máis. Nós tivemos unha con Expo que case acaba en gol e unha de Dani que fixo unha boa parada ao porteiro. Despois na segunda parte empezou moi ben para nós, xa que Michi, despois dunha xogada persoal moi boa, rematou cun gol de caña ao porteiro e despois Adrián de penalti fixo 2-0. No último minuto conseguimos o liderato, xa que pola diferencia de goles puxémonos primeiros co gol de Adrián Lovelle. Bueno, que se sinte isto de ganarlle o líder e poñerse líder ainda por encima? Pois é moi satisfactorio, xa que realizamos un gran encontro e merecimos ganar despois dos últimos partidos que foron tamén moi golados e costábanos ganar. Isto danos moral para conseguir pasar a fase de ascenso. Un feito que ben pode ser unha realidade, xa que os cadetes están tendo uns resultados moi bons nesta tempada. Intentaremos rematar xa o pase ao seguinte grupo de primeiros e pasar xa ao seguinte grupo. Bueno, o remate da temporada con que te conformarías ti? Co ascenso. Hai que ser ambiciosos. O que tamén puntuou nesta xornada foi o Xuvenil B, que venceu o 6-3 ao Velle, nun encontro vistoso no que os dous equipos buscaron a vitoria dende o principio. Os de Rodrigo merecían esta vitoria logo de non poder acadar mellores resultados en anteriores encontros pese aos bons encontros realizados. O que non pudo puntuar esta xornada foi o Xuvenil A, que caeu no Sangoñedo 0-3 ante o Coruxo, segundo clasificado, que amosou o porqué da súa boa clasificación e que é un claro candidato ao ascenso. Comezou o partido cunha boa ocasión para o Chantada, pero o remate de Xende dende dentro da área detuvo o meta visitante. A partir dese momento, o Coruxo fíxose co control do encontro. Na última xogada, antes do descanso, chegaría o 0-1. Tras a reanudación, Adrián puido empatar, pero o meta visitante fixo unha gran intervención. Pouco despois chegaría o 0-2 cun bo disparo dende a frontal da área. E a falta de 20 minutos para o final chegaría o 0-3 definitivo. As rapazas tamén caeron por 0-9 ante o Pastoriza. As de Rigui sucumbiron ante un gran rival que loita polo ascenso de categoría. Nada puideron facer as chantadinas ante superioridade visitante. Ademais, o conxunto da Vila do Asma tiña os efectivos xustos debido ás baixas que sofre.